El transporte público me llena de júbilo y disfruto de viaje con coraje, compartindo o vestigio que vai deixando o noso vehículo a compartilo e non telo mal aparcado nunha estación o adecuado para forralo e non moito gastalo. No autobús viajamos con mellor blues que calquera outro medio de transporte. É o máis fácil para toda muller e home. Ahí estás tú. Ánimo, que animando autobús para que a xente acuda a él, ainda mellor que o tren, ainda que leve máis tempo, paramos na estación, vémonos os compañeiros.